Eles estaban en Galivivienda, nun momento dado crean outra cooperativa, subrogan a todas as persoas que estaban en Galivivienda nesa nova cooperativa e dentro de Galivivienda toman unha serie de decisións. Agora estanlles dicindo que teñen que volver a Galivivienda porque é realmente quen ten o solo que lle cedeu a Xunta e teñen que asumir todos os acordos que se tomaron en Galivivienda cando eles non estaban, senón que estaban na cooperativa paralela, chamamos así, non? Están nos obrigando a asumir uns acordos que descoñecen. Ademais, nós xa denunciamos no seu día, pero volvemos denunciar hoxe que non hai ningún tipo de transparencia, non lles dan os documentos dos acordos, nin as actas, ten o poder de ver se as condicións coas que accederon a eses solos están a cumprir, e a Xunta, xa digo, pasividade absoluta diante desta situación de absoluta vulnerabilidade. Hai unha xente que deixou todos os seus cartos para ter un aluguer tranquilo e a Xunta está pasando delas e está permitindo que unha xestora de cooperativas incumpra os pregos dun contrato público. Vendo todo isto, que fai o BNG? Vamos levar a todas as institucións nas que estamos este asunto.